Nós traballábamos nun taller que cerrou, pechou, bueno, debido á crisis e tal, e bueno, este foi un proxecto que empezou como que che comentou antes, Sara, como que nada, pero pouquiño a pouco, pois aquí estamos, depois de 10 anos e aquí estamos. Pois aquí vendense lanas, dase clases de cursos de calceta, fanse arreglos, e agora co tema da pandemia dedicámonos máis ben a facer mascarillas. Montamos o negocio no ano 92, en principio vendía, porque se vendía moito, despois a cousa foi cambiando, bueno, arreglos sempre fixen, tiña tenda física, vendo traxes de comunión, vendo uniformes escolares, e fago os arreglos, e fago mascarillas. E bueno, traballar sin levar un peso para casa, moitísimos meses, pero bueno, aquí estamos e bueno, agora a xente pois xa nos conoce, xa ven, xa... Bueno, estamos contentas, moi contentas. A día de hoxe estamos moi contentas polo proxecto que iniciamos. As dúas soliñas e aquí luchando contra todo. Pois veu a concejala de Comercio, díxonos se estábamos de acordo en facer unha serie de mascarillas. Eles puñan o diseño e nos facelas. E aceptei, como tamén as miñas compañeiras dos outros negocios tamén aceptaron. E fixemos 166 mascarillas cada unha. Nos pareceu super excelente, unha idea xenial, e máximo nos tempos que estamos, que, oye, necesitamos unha inyección tamén de algo, e bueno, é unha maneira do que o Concello tamén se implique un pouco con estes pequenos comercios, que nos axude un pouco. Pero bueno, independientemente diso, a idea parecenos xenial, hai que apoiar isto, esta lacra hai que acabar con ela e nos estamos aquí porque faga falta e para luchar sempre. Pois esta mascarilla hai que cortala, facemos unhas marcadas, cortamos, porque claro, non podes cortar de unha en unha, senón é moito rollo. Entón cortamos, logo confeccionase, daselle a volta, sobrecárgase por afora e logo planchase. Bueno, envasar non, estas non se envasan. Unhas levan filtro, a miña leva tela hidrófuga por dentro, porque como non se lle pode meter TNT porque leva estampación e a ser calor, a darlle calor, fastidiaría o TNT, entón leva tela hidrófuga. Tempo non levou casi nada, porque era facer patróns, tirar para diante, cortar e coser. É moi ben, eu estou moi contenta co acordo do Ayuntamiento. Porque é entendible que unha persona queira ser máis que outra, ou que domine máis a outra, ou que, non sei. E as mulleres que estamos en todo, nós estamos aquí, podoche decir, levamos o negocio, levamos a casa, levamos os nenos, levamos todo, e aquí estamos. E as mulleres somos moi loitadoras, e non podemos permitir que nadie nos pise, porque nós somos, vamos, as mellores, auténticas. Entonces, no, hai que luchar para que de unha vez por todas isto se acabe e comencemos unha nova era onde todos seamos iguales, que é o que somos, non hai distincións entre sexo. Iso, vamos. As estadísticas aí están, que hai moita cousa oculta, sobre todo nas casas, que había que erradicalo desde os propios núcleos familiares. Pero claro, como te metes ti nunha casa a decir, a demandar ou a tal, se non sabes se podes causar problemas ou non? Entonces aí eu creo que é onde temos que estar un pouco máis pendientes todos, non? De si sabemos de alguén que o está pasando mal, pois comunicalo. Eu creo que a xente cada día se volve máis, non sei se é polo estrés que levamos, que estamos nun estrés continuo, por isto tamén máis da pandemia, pero que isto tiña que terminar xa. Isto non pode ir máis adiante, teñen que botar man delas, o goberno, algo, poñer unhas penas máis duras ou algo, porque isto non pode ser.
Pois non o sei, pero desde logo o superior non debe sentirse porque as mulleres, é o que che dice Sonia, estamos en todo. Aínda que eles traballen, nunca vai a superar ao traballo dunha muller. Porque a muller traballa fora e dentro da casa. Entón, na miña humilde opinión, eu penso que traballa máis que un home. Miras que o teu traballo, pois, que se mira na rúa, que gustache miralo, a nos gusta nos miralo. É un puntito que É a nos nosa poñemos. aportación. É un puntito. Moi ben, eu sentireime moi orgullosa de que o meu traballo este na calle, porque vai a estar os comercios, a xente municipal, todos coas mascarillas, reivindicando o Día da Violencia Machista. Home, un punto de... Sabendo o que estás facendo é o motivo que o representa. Calquer color é bonito, pero bueno, xa que representa isto, pois sí, está moi ben. Aparte é un color que me gusta. A min en concreto. Ti tamén, que estamos aquí e que non, que somos nós, auténticas.